Que tal, saudos? O Goberno Central rexeita reforzar a comisaría de Pontevedra cunha unidade de prevención e reacción. Vemos máis detalles de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. A comisaría de Pontevedra non contará cunha unidade de prevención e reacción a curto prazo. Así o confirmou o Goberno na resposta á pregunta presentada por Ciudadanos no Congreso dos Deputados. A pregunta rexistrada no Congreso por Cidadáns sobre a creación dunha unidade de prevención e reacción en Pontevedra, o Goberno respondeu que non o ten previsto por razóns técnicas e de optimización dos diferentes servizos da Policía Nacional. El Gobierno nos da una respuesta que yo casi hubiera preferido que no nos contestaran, porque nos dicen literalmente que se informa actualmente el Gobierno no se ha planteado la creación de una UPR debido a razones técnicas. Razones técnicas que yo entiendo que cuando lo piden son los sindicatos, los policías que conforman los sindicatos bastante más técnicos que cualquiera de los políticos que se sientan en el Congreso. As UPR son brigadas de apoio aos antidisturbios que atenden a manifestacións, concentracións ou espectáculos e que, entre outras funcións, se dedican a previr a delincuencia, garantir a orde pública e actuar en emerxencias ou catástrofes. Y queremos recordar que aquí hay eventos importantes. La Peregrina, por ejemplo, no es una fiesta menor, ni muchísimo menos. Partidos de fútbol, una serie de situaciones a donde no se puede mandar a dos policías jugando al tute. No mesmo documento indícase que nos vindeiros anos está prevista a incorporación dun maior número de efectivos para cubrir vacantes nos cadros de persoal máis deficitarios, pero que nestes momentos non se pode determinar cantos destes novos asentes serán destinados á provincia de Pontevedra. O voceiro autonómico do Sindicato Policial UFP asegurou que cas xubilacións previstas a situación crítica da comisaría de Pontevedra se agravará. Esto no es un capricho, ya lo hemos comentado muchas veces. La situación en Pontevedra cada vez es peor ahora mismo entre los policías que se jubilan. Si nos quitan a los policías que tenemos en prácticas, ni papipas. Pontevedra está manteniendo como un gotero a un enfermo a Marín. Marín, si Pontevedra no se hace cargo de él, no puede hacer ni la mitad de los servicios que hace. Incluso en más de una ocasión hay que ir a cubrir Villagarcía por las bajas y las enfermedades que hay allí y también la falta de policía tremendo que hay. A UFP convocará movilizacións para amosar a indignación polo que consideran unha falla de respecto aos policías que se enfrontan cada vez con menos efectivos a situacións máis complicadas. O Concello de Pontevedra iniciará a primeiros de febreiro o despregue de 8.000 composteiros individuais no rural pontevedrés. Esta mañá o vicepresidente da Deputación e o alcalde asinaron un convenio de colaboración coa Federación Rural Galega que será encargada de realizar o seguimento da compostaxe individual. Pontevedra iniciará o vindeiro mes a campaña de compostaxe individual no rural. En total serán 8.000 composteiros que se distribuirán nas 15 parroquias ata maio de 2020. Comezarán por Salcedo, Tomeza e Campañó. Imos a empezar polas parroquias de Salcedo, Tomeza e Campañó por varias razóns. A primeira porque tanto en Salcedo como en Tomeza xa hubo unha experiencia piloto previa de composteiros individuais. Na parroquia de Campañó porque hai interés, polo menos por moitos veciños, desde que se implantou o composteiro comunitario, hai demanda de composteiros individuais. O convenio asinado esta mañá está dotado con 400.000 euros e terá unha duración de 2 anos. Durante este tempo, a Fundación Rural de Galicia, Fruga, será a encargada de dar a formación aos veciños e de facer un seguimento dos composteiros durante 6 meses. Temos que facer un traballo moi didáctico con toda a xente. Aparte de explicar o que comentei antes, tamén hai que explicar a xente que evitas unha serie de gastos, que son gastos públicos, que é o transporte dun material tan pesado como é a materia orgánica. Entonces, pois, é dicir, estamos aforrando a todos os niveles. E, por outro lado, pois, todo o que se vai producir desa materia orgánica vai se reutilizar. Con este paso adiante no que se refire á compostaxe, Pontevedra convértese na única cidade en condicións de cumprir as directrices en materia de residuos sólidos. Pontevedra como cidade vai ser probablemente unha das poucas, ou eu diría casi a única cidade que está en condicións de cumplir as directivas da Unión Europea para decembro de 2023, na que se obriga a reciclar e tratar e recuperar máis do 50%, se obliga ao 50% dos residuos sólidos urbanos. No caso de Pontevedra intentaremos que sea máis, e que eso é imposible facelo se non se recupera a materia orgánica.
Tamén se segue a avanzar na compostaxe comunitaria, ca instalación a partir de mañá de 4 novos composteiros en Ponteboleira, Camiño de Ferro e A Parda. Máis cousas, Comisións Obreiras denunciou hoxe novamente que a Deputación de Pontevedra mantén como bolseiros a persoas que están facendo un traballo de persoal laboral encuberto. O sindicato asesorará aos traballadores que se atopen nesta situación para que reclamen canto antes por irregularidades na súa situación laboral. O secretario comarcal de Comisións Obreiras afirmaba esta mañá que as persoas que forman parte do Plan de Prácticas Laborais da Deputación de Pontevedra están facendo un traballo de persoal laboral encuberto. A acusación baséase nos datos extraídos de actas de inspección de traballo. A asesoría xurídica estudiou tamén este tema e o que ven dicindo é que non se cumple ningunha das cuestións mínimas para a legalidade das becas e que o que sí se demostra co que se está facendo cos becarios é que este sea un traballo de personal laboral encuberto. Dende a Forza Sindical indican que a situación irregular afecta a 240 persoas e que a Inspección de Traballo xa ten convertido en indefinidos a 38 destes bolseiros. A Deputación tería que abonar 178.000 euros á Seguridade Social por estes contratos. A actuación concreta é, oigan, ustedes teñen que ingresar na Seguridade Social 178.000 euros porque non cotizaron como contrato laboral o que era un contrato laboral. É certo que pode recurrir e que a Diputación xa o recurreu, pero en todo caso é o juzgado quen vai a determinar se o teñen que ingresar ou non. E non é menos certo que aí hai, xa en estes momentos xa hai esa relación concreta de que determinados traballadores que tiñan beca en estes momentos son traballadores indefinidos. Consideran que a Deputación, como administración que é, debería dar exemplo. La administración tiene que ser la primera que tiene que corregir este tipo de situaciones. Y lo que no se puede tratar de hacer es disimular. Comisións Obreiras anima a todas as persoas que se atopen na mesma situación a que presenten unha demanda ante o Xulgado do Social ou a Inspección de Traballo para que se lles recoñezan os seus dereitos. Teñen que os propios traballadores afectados dar o paso que é presentar unha demanda no Xulgado do Social reclamando que a súa relación non é unha relación de becario, senón que é unha relación laboral e que son traballadores indefinidos e finalmente será o Xulgado do Social quen determinará se son traballadores indefinidos ou non. E iso é o que, en todo caso, lle estamos aconsellando, como dicía Pepe, os traballadores que fagan para que, haxa as oportunas sentencias. O sindicato, pola súa banda, pedirá á Inspección que realice visitas onde aínda non o fixo e fará unha campaña de asesoramento gratuito aos bolseiros. O campus de Pontevedra pon en valor a súa riqueza arbórea cunha ruta de 2 km. Mediante unha aplicación móvil poderánse obter datos de máis de 350 árbores presentes na Xunqueira. O percorrido polo arboredo é unha iniciativa desenvolvida ao abeiro do proxecto Green Campus que incide na defensa do medio ambiente e na educación ambiental. A ruta do Arboreto, presentada esta mañá, propón un percorrido de 2 km polo campus da Xunqueira, no que se poderán coñecer as características das 362 árbores presentes nas diferentes parcelas universitarias mediante unha base de datos en Google Maps. E entonces mezclamos un pouco pois, o que sería o panel físico coas novas tecnoloxías. Non? Como vedes, temos ali na esquina superior dereita un código QR e entonces por medio dunha aplicación pois podemos lelo, podemos ler ese código, podemos chegar ali. Sí. Este código lévanos a unha ligazón de Google Maps, onde temos aquí todos os datos. Vamos a dar moito uso, tanto para a divulgación interna nosa como para de calquera que poda visitar o campus e poda ver que no fondo hai unha riqueza que está aquí todos os días fotosintetizando para nós, e que ten nome, que ten historia e que podemos ter esa información. A través de códigos QR situados nos paneis informativos poderase acceder á información como o nome científico, a familia ou a rexión de orixe de cada exemplar. É o que hai unha selección de especies de distintos lugares do mundo, de distinta cor no outono, de distinta historia mesmo na súa utilidade, e o que facemos nós agora é, o que se fixo neste proxecto, é colocar pois, unhas etiquetas, uns nomes identificativos das especies, e recopilar toda esa información para que a xente non só este mirando un árbore, non só se poda sentar á sombra do mesmo día de verán, sino que ademais, se quere, poda saber que información ten.
Dende a Universidade destacan a aposta do campus de Pontevedra polo medio ambiente, a sustentabilidade e os espazos verdes. Estamos nun ámbito universitario, polo tanto educativo, e temos a sorte de ostentar un galardón, o de Green Campus, que nos fai ser un pouco pioneiros na defensa do medio ambiente e da educación ambiental. Eu destacaría que o máis importante deste proxecto é poñer en valor unha cosa que xa tiñamos, porque os árboles non están plantados para a día de hoxe, senón xa estaban aquí. Eu creo que o esforzo en comunicar que o que temos no campus axudar a que, no fondo, os propios xardíns do campus sean unha infraestructura formativa, pois eu creo que é o máis bonito do proxecto. A Vicerreitoría traballa actualmente na elaboración dunha unidade didáctica que permita que esta ruta sirva tamén como ferramenta educativa para escolares. A xerencia do Complexo Hospitalario de Pontevedra recoñece un incremento dos casos de gripe nos servizos de urxencia ao longo dos últimos días. Con todo, dende a xerencia salientan que só 5 pacientes con esta doenza tiveron que ser ingresados no Hospital de Montecelo. Ante o incremento de doentes nas urxencias, a xerencia sinala que reforzou as diferentes quendas de profesionais para aliviar os picos de demanda sanitaria. A tenda solidaria da Asociación Española contra o Cancro pechou as súas portas cunha recadación que superou este ano os 25.000 euros. Os cartos recadados destinaránse a seguir financiando os programas e servizos que se ofrecen na asociación de xeito gratuito aos pacientes e ás súas familias. Ademais, con estes fondos seguirase financiando proxectos de investigación contra a enfermidade. A tenda solidaria estivo aberta durante 2 meses. O Partido Popular de Poio decidiu suspender a protesta rodea o Concello que tiña convocada para o vindeiro domingo en sinal de loito polo falecemento de Rosa María Rodiño, dona do concelleiro Manuel Domínguez. A acción reivindicativa vaise trasladar ao vindeiro domingo 27 de xaneiro. Vai consistir nunha cadea humana ao redor da Casa Consistorial para demandar, segundo din os populares, uns impostos xustos e uns servizos dignos. As piscinas de Ponte Muíños acollerán esta fin de semana o Campeonato Galego Máster de Inverno de Natación. A categoría terá 2 citas máis na comarca nestes primeiros meses do ano. En febreiro, Pontevedra será o escenario do Campeonato de España e celebrarase en Marín o Trofeo Memorial Gerardo Esteudel. O Campeonato Galego Máster de Inverno, organizado polo Clube Natación Galaico, celebrarase os días 19 e 20 de xaneiro na Piscina Olímpica de Rías do Sur, en Ponte Muíños. Reunirá a 439 nadadores de 26 clubs. Este Campeonato Galego Máster ten unhas cifras de participación este fin de semana en Pontevedra de 439 nadadores e nadadoras das CAI, como a nivel galego, simplemente para facer esa comparativa, son 622 licencias a que hai en natación máster a día de hoxe, co cual, é dicir, a participación dese 70% dice moito do que o que vai a ser unha festa da natación este fin de semana tamén en Ponte Muíños, non? O Campeonato de España da categoría, que agrupa a nadadores de 25 anos en diante, tamén se celebrará en Pontevedra, entre o 7 e 10 de febreiro no mesmo emprazamento. A nivel máster, como ben decía o presidente, tamén a presidenta do Galaico, é dicir, temos unha programación superintensa, tanto este mes como a principios do mes seguinte, Pontevedra, Marín, outra vez Pontevedra, no Campeonato de España Máster, que traerá a máis de 1.500 nadadores e nadadoras a un gran evento deportivo que eu creo que vai a ser, pois eso, vai a ter gran repercusión na cidade e tamén na comarca, como sempre, non? Completa a senda da natación máster na contorna o Trofeo Memorial Gerardo Esteudel, que terá lugar na Escola Naval de Marín e que homenaxea o que fora adestrador do Centro Galego de Tecnificación Deportiva, impulsor do equipo de natación do Real Clube Náutico de Vigo e profesor de Educación Física na propia Escola Naval. Y luego la fase final laboral suya pues acabó precisamente la Escuela Naval y ya desde hace unos años le vienen haciendo pues este pequeño homenaje que es exclusivamente pues para natación máster. Por lo tanto, tenemos en 4 semanas 3 eventos aquí en Galicia los más importantes, no nos vamos a engañar, ¿no? Campeonato gallego, por supuesto, Campeonato de España nos encanta tenerlo y este homenaje, bueno, pues que se va a celebrar en Marín de una persona que para la natación gallega y para la natación máster ha sido muy importante. A competición autonómica desta fin de semana desenvolverase na tarde do sábado de 5 a 7:50 e na mañá e tarde do domingo, de 10 a 12:50 e de 4 a 6:20.
Marchamos, segue a actualidade en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá, como sempre, a partir das 9:30 con máis noticias. Pasen boa noite.